Moitísimas gracias por acompañarnos. Veixo moita máis xente que a que nos acompañou no 2019 e de verdade o agradecemos todos de corazón. Quero dar especialmente as gracias a Fernando González Laxe, unha persona moi importante na historia de Galicia. Nos 2 anos da súa presidencia, da que foi apartado por só 1000 votos por culpa do maior pucherazo da política española, o voto de Miranda.